certo que o furor privatizador do PP non ten límites. Agora tamén queren que se faga negocio cos dereitos das mulleres nun tema tan sensible como é a protección das víctimas. As mulleres galegas teñen que saber que os centros de crise 24 horas para atender as víctimas de violencia sexual estarán xestionados por dúas multinacionais, OHL, unha das maiores constructoras do planeta, e Eulen. Sóñalles, señorías do Partido Popular. Sóalles esta empresa. É a empresa que dirixe en Galiza a irmá do señor Feijó, a mesma empresa que no último quinquenio se levou 1.311 contratos a dedo por valor de 5 millóns de euros cando o seu xefe de filas era presidente da Xunta. Esta é a solidaridade do Partido Popular. A familia primeiro, sempre que se trate de familiares do PP.